O proxecto GIVE, financiado polo Programa Europeo de Cooperación Interregional Interreg Europe, conecta rexións para aprender xuntas a integrar a natureza na planificación do territorio e mellorar a calidade das súas paisaxes. A través do intercambio de boas prácticas, os socios comparten solucións baseadas nos servizos que a natureza presta á sociedade. En Galicia, este proceso cristaliza na acción piloto Green Infrastructure in the Landscape, que leva a cabo o Instituto de Estudos do Territorio en colaboración coas Direccións Xerais de Patrimonio Natural e de Desenvolvemento Rural, co obxectivo de probar dúas experiencias europeas para recuperar valores paisaxísticos en zonas agrícolas e forestais. Unha das boas prácticas que se replica é caixas de madeira con mantillo da rexión de Västra Götaland, en Suecia, reproducindo os hábitats que xeran as árbores vellas para aumentar a biodiversidade. Esta é unha maneira de conseguir esa madurez dunha maneira artificial, mediante estes caixóns que o que teñen dentro é unha capa de follas, ramas, recreando o que ven sendo un oco grande dun bosque coa súa materia orgánica. Desta maneira se pretende incrementar a biodiversidade, sobre todo de invertebrados, facilitando o acceso e a disponibilidade de ocos en un bosque como este, que é un bosque sobre. En Galicia próbase en 3 zonas con diferentes valores paisaxísticos. Na zona agraria de Fisteus, Curtis, e en 2 zonas de especial interese paisaxístico nos Montes de Couso e na Serra do Xurés. No Xurés, nos montes da comunidade de Portela, Serra de Pitos e Revolta, instaláronse caixas de madeira con mantillo en áreas onde os bosques autóctonos de carballos e bidueiros se están rexenerando do lume. Nos Montes de Couso, en Gondomar, as caixas fomentarán hábitats maduros nas aínda recentes repoboacións con castiñeiros, favorecendo a maior multifuncionalidade do monte comunal, onde se está a substituir eucaliptais por especies nativas. A outra boa práctica na que se inspira a acción piloto é Árbores para Todos, da rexión de Friesland, nos Países Baixos, na que agricultores e gandeiros plantan árbores nos lindes das parcelas para favorecer a conectividade ecolóxica. En Galicia, desenvólvese nunha zona de reestruturación parcelaria do concello de Curtis. Para iso, lanzouse a convocatoria pública á Liga das Sebes, para plantar sebes autóctonas ao longo dos camiños. Os veciños que participan proporcionan refuxio a fauna e polinizadores, mellorándose a conectividade da paisaxe. Estas accións crean unha rede de experimentación no territorio, mellorando ecosistemas, implicando a cidadanía na conservación da natureza e reforzando a cooperación entre administracións e poboación local. É unha experiencia europea que xa está a transformar o territorio galego e as súas políticas públicas.